Ola, son Marco Coach, benvidos ao meu canal Marco Coaching. Hoxe vou facer uns exercicios de equilibrio lateral que consisten en apoiar unha man no chan e levantar a perna de maneira que exercitamos o exercicio a vez que os abdominales laterales, así como o aductor da perna, o exterior do pé no que estamos apoiados. E se vemos que cansamos, apoiamos a outra man ou outro pé, cuidado de non caer. E se podemos, continuamos o exercicio suavemente, facemos unhas cantas repeticións, tantas como poidamos, sen sobrepasarnos dunhas 20, onde sería o ideal. Así pois, cambiamos de lateral. Apoiamos a man esquerda, caen os cuadros, apoiamos a man esquerda, aí queda ben colocado, apoiamos a man esquerda no chan e facemos o mesmo. Bueno, un momentiño, que non caia. Coa man esquerda apoiada no chan, parece que quere caer o pó da bicicleta, o que? E levantamos a perna, pois da mesma maneira. Se queremos tamén levantar o brazo, ou co brazo no chan, se vemos que podemos caer, podemos facer co brazo apoiado por diante ou polas costas, ainda que así o exercicio, en vez de tan lateral, vai ser máis lumbar, sempre soportando un pouco de tensión nos abductores e no lateral da perna. Tamén gustame facelo apoiando cos talones, as mans sempre apoiadas no chan, completamente a palma apoiada no chan, e botamos o cu hacia detrás, sen que chegue a tocar o chan. Unha vez que estamos así xa ben equilibrados, botámonos un pouco hacia adiante, doblando as pernas, ata que doblen completamente, e volvemos hacia atrás, pa diante, pa atrás, pa diante, pa atrás, pa diante, pa atrás, así unhas cantas veces, con 10 este exercicio ben chegaría, 8, 9, as que poidamos, se non damos chegado a 10 tampouco pasa nada. E agora vou intentar, poñéndome de costas, pois alternar, levantar unha perna e un brazo, unha perna e un brazo, unha perna e brazo, ao contrario, porque se o fago do mesmo lado, sería o de antes. Estaría cunha perna apoiada, facendo o lumbar lateral, ou ben levantando o brazo e a perna, as dúas cousas a vez, ou cunha apoiada, ou apoiado por detrás, simplemente a perna, conseguindo unha boa cintura, un bo tronco e un bo equilibrio. Con isto xa estou bastante ben entonado de van, cintura e cadeira. Vémonos no vindeiro vídeo, non esquezades suscribirvos ao canal, se queredes tamén podedes botar un vistazo ao meu perfil de TikTok, Vivo xa, onde bailo breakdance. Graciñas por ver. Vémonos.